Meus queridos amigos, queremos contar coa súa atención para comunicarlles as noticias máis grandes que xamais o home poidera escoitar. O Evangelio da gracia e da gloria do noso Señor Jesucristo. Eu quero ler para ustedes o Evangelio de San Xoán, capítulo 5, versos 1 hasta o 11. Despois desto había unha festa entre os xudeus e Xesús subeu a Xerusalén. Hai en Xerusalén xunto á porta das ovellas unha fontana chamada en hebreo Betesda, que ten 5 pórticos. Neles acolíase un mundo de enfermos, cegos, coxos e toleitos, agardando o remexido da auga. Pois de vez en cando baixaba un anxo do Señor á fontana e movía a auga. Entón o primeiro que entraba despois do remexido da auga quedaba sano, calquera que fora o seu mal. Había ali un home que levaba 38 anos enfermo. Xesús ao velo deitado, ao saber que xa levaba moito tempo, díxolle: «Queres quedar sano?» O enfermo respondeulle: «Meu Señor, non teño un home que cando rebule o auga me chante no fontana, e cando eu chego xa outro baixou máis axiña ca min». Xesús díxolle: «Érguete, colle a túa camiña e anda». E de contado púxose bo aquel home e colleu a súa camiña e foise andando. Pero aquel día era sábado, por eso os xudeus dixéronlle: «É festa, non podes levar a camiña». Mas el respondeulles: «O que me puxo bo, el mesmo me dixo: colle a túa camiña e anda». Meus queridos amigos, a fontana de Betesda sírvenos moi ben para ilustrar 3 verdades moi importantes do Evangelio. A primeira é que así como aquel home non podía facer nada para a súa saúde, así tampouco o home pode facer nada para conseguir a súa salvación eterna. 38 anos de vida sen esperanza, 38 anos de desengaños e de ilusións mortas, cada día erguéndose coa idea de ser sano dunha vez e para sempre. Eu penso que se algunha vez chegou moi cerca da fontana, algún outro encargouse de roubarlle a ilusión da sanidade. Así son as esperanzas do mundo, esperanzas mortas e ilusorias e ruís. A situación deste home queda ben descrita polas palabras da amargura que salen da súa boca: «Non teño home que me axude». E isto faise unha verdade absoluta no orden da vida eterna. Ti, meu irmão, meu amigo, non tes nadie que poda axudarte nesto. Pero é aquí o máis grande que podeulle suceder a aquel home é que Xesús pasara por diante del e detuvera os seus pasos ante a súa calamidade. Si, así é Xesús. Non pasa de largo de nós. El veu para sanar os enfermos e os quebrantados do corazón. El dixo: «Eu vim para buscar e salvar o que habíase perdido». Aquel día había moitas cousas importantes en Xerusalén. Eran días de jolgorio religioso e mundano, pero Xesús centrou o seu interés no home que lle necesita. Si, meu amigo, ti eres a cousa que máis lle importa a Deus. Cristo fixouse no home tirado no chao e compadeceuse dil, porque il veu a librar o home da enfermedade e da morte eterna. Porque, como di a Biblia, Deus non quere que ninguén se perda, senón que todos se arrepentan e vivan. Por iso Cristo dícelle ao enfermo: «Queres quedar sano?» A voluntade de Deus é que a enfermedade desaparezca do home. As enfermedades son a consecuencia do pecado e da lexanía de Deus. El mismo fixo en Cristo todo o necesario para que a túa salvación eterna fora unha realidade.
Il deixou morrer o seu fillo na cruz para morrer no noso lugar, demostrando así o seu amor e a voluntade de que ti non morras polos teus pecados. Agora solo falta unha cousa, que ti queras ser salvo para sempre das consecuencias do pecado, da morte eterna. Queres quedar sano? Pregúntalle a aquel home. Queres quedar sano? Pregúntache a ti, Cristo tamén, pois el veu non solo para este home da fontana, el veu por todos, porque dixo: vide a min todos os que estades carregados e traballados, que eu vos farei descansar. Queres te erguer do chao da desesperación e da enfermedade, do pecado que arruína a túa vida? Pois responde a palabra de Cristo, que che dice a ti, como si foras aquel home: érgete, colle o teu leito e vaite. Fíxate na palabra chea da autoridade de Xesús. El non é solamente un señor con bons sentimentos e boas ideas e lindas palabras. El é un salvador con autoridade. Obedecer a súa palabra e xa gostar a bendición de Deus. Quen quera que seias que estés botado no borde da desesperación, xa fai tempo esperando que a túa vida cambie, que a ilusión renazca na túa vida. Responde a palabra de Cristo mentras tes capacidade de escoitala. Cree na palabra de Cristo, porque el non engaña a ninguén. Confía nela porque é certa e verdadeira. Meu amigo, confesa diante dil o pecado da túa vida, o que che fai desgraciado. Reconoce a túa situación de parálisis e morte espiritual e aceita o don de Deus en Cristo, que chégase hasta ti para decirte: érgete por encima do pecado, para vivir a túa vida en adiante na fe do Filho de Deus, Cristo Jesús. Amén. Pensando en que o meu testimonio pudera ser un medio para levar a outras almas a Cristo, vou a contar como conocín al Señor. Cando estaba traballando a unha distancia de 20 kilómetros da casa, ofrecéronme un Novo Testamento e un Evanxelio, que o Evanxelio valía 10 céntimos e o Novo Testamento unha peseta. Como non me interesaban estas cousas, discutín algo con aquel señor, pero ao fin e ao cabo comprei o Novo Testamento, que pronto levei á miña casa, habendo leído nada máis que as primeiras páginas, e non encontrei nada de importante para min en el. Pero pasando algún tempo puden escoitar o Evanxelio e puden comprender que eu necesitaba de un Salvador, e que ese Salvador era Cristo Jesús. Puden comprender que el morreu na cruz por min, que sendo eu un grande pecador, Cristo, según o Evangelio, veu a morrer polos pecadores. E puden decir con San Pablo, dos quais eu era o primeiro. E cando comprendín esta verdad, que era un pecador e que Cristo morreu por min, entonces pedín a él por salvación. E o Señor perdonoume, e desde entonces sinto gozo e alegría no corazón, e deseo que este testimonio sea o medio que pudera levar a moitas almas aos pés de Cristo, único medio de salvación. Fora de él non hai salvación. En Cristo hai salvación, en Cristo hai perdón. E en Cristo encontrei o que podía encontrar calquera que pudera escoitarme a través deste testimonio, un Salvador glorioso e eterno. Ahora quería deixar con vosotros un texto que se encontra na palabra de Dios, Evangelio según San Juan, capítulo 3, versículo 16. Pois de tal maneira amou Deus o mundo que lle entregou o seu Fillo único, para que todo aquel que cree en él non morra, senón que teña vida eterna.
porque Deus non mandou ao seu Fillo para que xulgase o mundo, senón para que o mundo fose salvo por el. O que cree en el non é condenado, mas o que non cree está condenado, porque non creu no Fillo único de Dios, como creín eu, e podedes creer tamén vosotros. Este texto que acabamos de leer dinos moi claramente que o único medio de salvación para nosotros era que o único Fillo de Dios morrera por nosotros na cruz do Calvario. Non había outro medio de salvación, nin hai outro medio de salvación para os pecadores. Ahora, queda que os pecadores acepten este único medio de salvación, Cristo Xesús, que derramou a súa sangre para limpiarnos de todo pecado. Estaba escrito que sin derramamiento de sangre non había remisión de pecados. E Cristo derramou a súa sangre para que os nosos pecados puderan ser limpios por ela. Si creemos esta verdad e aceptamos a Cristo como Salvador, entonces somos salvos. E para nosotros é a esperanza da gloria eterna cando partamos deste mundo de pecado. Desde o día que aceptei Jesús, a miña vida se transformou. Desde o día que aceptei Jesús, a miña vida se transformou. Agora vivo ben, agora son feliz. Jesús me quere a min a ti tamén. Agora son feliz, agora vivo ben. Con Jesús e máis ninguén, con Jesús e máis ninguén. Meu querido amigo, non é unha casualidade que vostede escoitara o Evangelio polo medio deste disco. É o mesmo Señor que lle busca porque lle ama. Se usted sente os seus pecados, arrepéntase deles. Confese ao Señor o pecado da súa vida, a amargura do seu corazón, e unha grande paz virá a morar no seu corazón, e unha comunión e alegría que lle acompañarán durante toda a súa vida. Que Deus o bendiga. Amén. Vinde todos a cantar, cantemos de gozo sin par, aquel que morre las almas salvar, aquel que morre las almas salvar. As águas da vida que apagan a sed. Vinde vos, mozos e mozas, vinde